Que tal? Boas tardes, señoras e señores. Son Bon, Cañotas Bon, son as 6:30 da tarde. E hoxe, señoras e señores, facemos 700 programas do Voltas co Prato. Sí, é grazas a vos que nos vedes dende Rusia con amor, pero tamén dende América do Norte, dende América do Sur, dende América do Centro, dende a China, dende a Patagonia, dende Oleiros, dende onde sexa que nos vexades. Aí estamos nós facendo cociña e receitas para todos e todas vos. Pero aquí faltan axentes secretos. Vamos chamar, que teño un reloxo maravilloso. Axente 988, axente 986. Cálate, que estamos infiltrados. Estamos de incógnito, Cañotas. Cálate. Estamos de incógnito. Como? Como? Somos axentes secretos. Como? Que estamos de incógnito. Estamos... Escoitad. Que estás moi sordo, Que Cañotas. facedes? Cálate. Que estamos de incógnito. Todes vos. Dales aí. Tedes que abortar esta misión, porque temos outra moito máis importante. Atentos, Atentos todos. A ver que nos trae Josefa de Oleiros. Eu son Josefa, son de Oleiros. Teño unha misión para vos. Veño pelos cociñeiros para que me enseñen unha receta de festa celebrando os 700 aniversario de A Voltas co Prato. Merluza en salsa verde, unhas almejas, a marinera, polo asao, carne, cousas variadas. Saludo aos meus fillos, ao meu home e a todos os que me están vendo. Teño un primo que lle amita moito a Cañotas. Estimaba poder falar co Cañotas. Este vídeo destruirase en 3, 2, 1. Wow, ahora sí que podo aplaudir o público, Un aplauso para Josefa de Oleiros, que nos trae unha misión complicadísima para os cociñeiros e axentes do Voltas co Prato. A xente 988, que vas facer? Eu creo que terlle que preguntar a xente 986. A xente 986, que vas facer? Eu vou facer un prato que se chama o prato nunca morre, que é un polo de festa. Cuidado, cuidado. Apaga iso, Apaga iso. Baixa yo gas. A xente 988, cal é a túa misión, que vas facer? Pois eu vou facer un prato de chuletillas de cordeiro que lle vou chamar Cansino Royal. E vou dedicar a vos os dous. Pois, señoras e señores, arrancamos esta misión do Voltas co Prato, edición 700. Marchamos con Xulio Mato. Vamos. Veña, vamos. Vamos. A xente 986. Alá vou. Vou deixar a miña arma secreta. Eu vou deixar a o secreta. Kepchu. Uf, que nervios, Eu teño que seguir en papel, Teño que seguir en papel. Como estás? Bueno. Pero que faz, begoña? Eu terei que sacar a chaqueta para cociñar. Vale. E marchou para detrás, xa. Bueno, aquí estamos no programa 700 do Voltas co Prato. Ahora sí, un aplauso para este programa. 700. Moi ben, moi ben. Estamos encantadísimos de estar aquí un día máis facendo receitas para todos e todas vos. E don Xulio Mato vai nos traer, unha super receita que se chamaba... Así para convertir en Osborne. Sí. O prato nunca morre. O prato nunca morre, O prato, señores. o noso prato nunca O noso morre. prato. Moi ben. Bueno, un polo de festa. Mira, vouche presentar. Aí onde o tes é o sobrinho de Pon. Capón. Un polo. Mira. Pa aquí. Xa está. Ven pa aquí que chuchamos, Xa está. Bueno, mira. Quitámoslle a punta das alas. Ajá. Alguna plumiña que queda por aí. Ole. Vale. O pescozo. Fora iso todo. Iso todo podese reutilizar. Isto para facer un caldo. Sí, Isto para facer un caldo. Para facer un caldiño. Vale, Moi ben. o resto, mira, quitámoslle esta grasa de dentro e vamos a empezar co adobo xa. Perfecto, por mentras vas preparando o É un adobo... polo laqueado. Polo laqueado. Super brillante, agridoce, super rico. Moi ben, hoxe Vale. sabedes que temos licenza para papar e atención á xente da casa porque nos pode chamar ao 664-483-419 é o teléfono da Voltas co Prato, Así que, por favor, chamádenos porque repartimos cartiños, queremos falar con vos e a xente que está aquí, o público, moi atentos e atentas porque imos sortear 2 libros do Voltas co Prato, Non un, 2. Cada unha das persoas que hai aquí do público ten un número, así que despois agasallaremos, ao público con 2 libros do Voltas co Prato. Moi atentos e atentas. Non un, 2. Dous. Non un, 2. Non un, 2. Dous. 2 libros do Voltas co Prato. Boa, vamos. Vaya xente secretos a berros. Verdad? Madre mía. Sí. A ver, Bueno, mira, zume dunha laranxa. Ti viches estético xornal aí? Non. Por mellor que non te viras. Pero estaba de incógnito. Estabas de incógnito, estabas. Bueno,
o zume dunha laranxa, vale? Mira, metémoslle tamén unha noz de manteiga. Que isto, ahora, ainda que non se derreta, despois, cando vai ao forno é cando se vai derreter, vale? E outra cousa que non dixen, que igual que onte nós estivemos en Arzúa, que moitas grazas, como sempre, a xente de Arzúa, que sei que nos quere moitísimo, especialmente a min, porque Xulio... Normal. Bueno, tamén te teño bastante visto, Correcto, tamén me teño bastante visto. Onte estivemos presentando novamente o libro en Arzúa, e os xoves, en Cangas vai estar Merchi Rodal ás 7 da tarde, así que, por favor, acudide a firmar, que vos firmo o libro, que vos dea amor, dende Cangas, con amor, ás 7 da tarde, No, Arzúa non, en Cangas. Arzúa non, en Cangas. Bueno, podo seguir. Na capela do hospital. Porque teño moitas cousas para botar. Ai, que se me sae isto. Veña, dalle. Bueno. É que me está falando M... non sei que. Xefe, M6, creo que é, non? Bueno, é igual. Xefe, non sei como é. No, M6 é o chisme. Bueno, é igual, mira, laranxa, manteiga, un chorriño de vodka, desde Rusia. Con amor. Moi ben. Con amor. Un poquinho de canela. Axitado, non mesturado, por favor. Eso é. Sí, no, vámonos mesturar. Mira, un poquinho de xenxibre en pó. Un pouco de clavo de olor. Queres cheirar algo? A ti. Aquí. Cheira ben xa, Hable ben, Allo, mira, a ver se sabes o que é isto. Bueno, non sabemos sendo... sabes o que é? Esta pimenta. Ai, lástima, pensei que ibas a estornudar. Non sabemos se o axente segredo é bo ou é malo. Isto podría estar bo ou podría matarnos, podría ser veneno puro e duro. Non sabemos. Mira, un poquinho de mostaza da suave, vale, da que hai no supermercado, non destas tan concentradas. E agora leva 100 gramos de salsa de ketchup. Ketchup. Queres máis? Non. 2 colleres de mel, que é o que vai facer axudarnos a laquear, vale? Ti crees que un axente secreto como a min, un axente que está acostumado a loitar... E 120 gramos... contra os malos malísimos. De salsa de soya. É que estou normalmente en lugares sofisticados. Sí, pois podías ir ao logopeda e viaxar menos. É que me está falando a directora ao mesmo tempo que falo e vou, xa me chispou a cabeza. Que come pratos sofisticados como a min, comería isto. Home, claro, por suposto. Vaiche parecer que estás no puerto deportivo de Hong Kong. De Hong Kong. Pois deixamos a Xulio Mato aquí, vale? Espera, que che conto, mira. Ahora, o 986. que vamos facer é meterlle aquí dentro unha cebola e unha remiña de loureiro, vale? Polas cachas. Adentro e o loureiro tamén. E agora o que vou facer é ir pintando isto. Sí, pero Begoña non pode dicir nada porque está de incógnito. É verdad. Vamos con Begoña, veña, vamos co axente 988 dende a trepa con amor. Aquí a tedes. Adobando. A muller da trepa, a muller de Ríos. Eu, axente secreto 007, busquei por toda Galicia a mellor das cociñeiras e soltaron unha Begoña. E aquí estamos. Sí. 007 contra 988, Mira, sí. Fai outra vez un momento ese. Adobando estas costelas de... Moi ben, por que levas unha culler por aí? Levo unha culler porque é unha arma secreta. Vale, para o pescozo. É licencia para probar. Para papar, será? Probar, neste caso. Só podes probar. Vale. Pois veña, contame, que son costeletas? Son costeletas? Olé. Sí. Isto sí que é un plato de festa. Home, por favor. É un prato de 700 programas do Volta Escopa. Nada que ver con 986. 988, non te pases. Non te pases. Un plato de festa para 2 ou para 1. Bueno, ti ponte tranquilo. Para que queres máis? Para que queres máis? É un monoprato de festa. Bueno, vamos chamar a nosa convidada de hoxe para que veña, para que vexa todo o que estamos preparando neste programa 700. Recibimos con un fortísimo aplauso, por favor, a Josefa de Oleiros. Un aplauso para ela. Hola, Josefa. Hola. Que tal, como estás? Arrímate aquí con nós, por favor, ven aquí. Como estás? Vas conmigo? Bueno, un pouco Somos nerviosa. agentes secretos, pero non matamos a ninguén, A ninguén. Non somos de matar, nós. Somos máis de alimentar, de feito. Vale. Vamos con Begoña Vázquez, porque nos pedías, arrímate aquí, pedíasnos algún que outro prato de festa, non? Sí. Sabíamos que a túa mensaxe se ia autodestruir, ao rematar, pero... Non hai mellor plato de festa? Pero- O que che vou facer eu? Que che vou facer unhas costeletas de cordeiro. Ole. Vale. Eso é un platazo de Con festa. permiso do Cunhas pão. patatiñas, salteadiñas así, con uns tomatiños, Vale. unhas abelás e unha salsiña de yogur. Moi ben, Eso é o que che vou preparar eu. Que te parece? Ainda boa que alimenta o yogur.
Josefa, como boa xente infiltrada... Cálate, pon. Como boa xente... Capón. Non, non, ti cala, déxeme falar a mí. Josefa, como boa xente infiltrada de outros programas de cociña, non modifica a súa expresión facial en base ao que lle digamos. Que che parece, Josefa? Ben. Sí, gusta o cordeiro. Sí. Bueno, máis ou menos. Non é a cousa que máis me E anda gusta. Josefa. Escoita, ti és de Arguiñano, Ti non és deste programa, és de Arguiñano, Estás de infiltrada. Non, aquí. eu son deste. Eres deste? Sí, eu Estás segura? vexo casi todos Un os aplauso para días. Josefa. Vamos a dar un aplauso a Josefa. Josefa. Sí, señor. Moi ben. O Arguiñano non o vexo nunca. A ver, Arguiñano... Dixo, o Arguiñano non vexo nunca. No. Bueno, pois, Josefa, esta é a proposta que che trae 988, imos coa proposta de 986. Veña, arrímate a Xulio Mato, a ver que logo. que trae el, que trae el. Trae o Josefa. Julio. Ai, mira. Ai, aquí xa lle saliu un sorriso, Josefa, Un pitiño. Aquí xa mira, Aquí teño un pitiño, bueno, un poliño de poliño. festa, vale? Vale, Mira, está ben. voy a facer unha salsa agridoce, que ten un montón de ingredientes. Ten canela, ten Ole. xenxibre, ten pementa, ten Clavo de olor. ten, espera, esta manteiga que ya vamos a poñer xa por riba para que se vaya fundindo. Vale, isto vamos a meter ao forno durante unha hora e cuarto, unha hora e media, vale? Non temos unha hora e cuarto, No, 986. pero necesitamos maxia, bon, Vale. vale? Cañotas, bon. Pois igual temos. Non sei, Unha hora e cuarto. É un programa especial. Unha hora e cuarto. Eu teño unha arma secreta na chaqueta aí que detén o tempo. Bueno, o que vou, 180, 190 graus o forno e vámoslo meter. E cada 15, 20 minutos vámoslo ir mollando co resto do adobo que temos aquí. Este adobo ideal é deixalo dun día para outro, polo menos 4 ou 5 horiñas na nevera, vale? Vale. Eu, na maxia, vai estar... Vai estar. O principio vámoslo deixar así e despois cubrímolo con albal para que non se nos queime. Moi ben, pero voulle pedir a Josefa que che abra aí o forno, por favor, Josefa. Vamos, Josefa, ábrelo Abre aí, o por forno favor. 986. Aí vai. O prefixo da provincia de Pontevedra. E Por se alguén non non lle pillara. digades a ninguén. Secreto. Eso é. Josefa, agora tesme que dicir, en baixo, sen que se entere ninguén, ningún dos axentes, cal dos dous levarías ti para Oleiros? Máis gusta o pito que o cordero. Non sei se o escoitaste, pero dixo, máis justa mo pito que o cordero. Agora, a ver cal é o que ten mellor sabor. Foi o que dixo, A ver cal é o que ten mellor sabor. A ver cal está máis bo. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamamos, te vale? Vale. Un aplauso para Josefa, que está no programa 700. Dúa voltas co prato. Sí, señoras, señores, hoxe celebramos 700 programas e xa temos ben gañada licenza para papar. E quen nos deu esos galóns? Pois fostes vós, que nos vedes dende Rusia con amor, eso é así. Pero tamén dende Argentina, Suiza, Australia ou Canadá. Xa son case 1500 receitas e que fixemos para celebrar? Pois un ranking dos vosos pratos favoritos. E ollo que hai sorpresas, porque sí, é certo que vos encantan os grelos, o polvo ou as carnes de tenreira, pero quen máis vos presta é o rei do norte, o bacallao, sí, levamos dúcias de receitas e sempre son un éxito. E digo iso co permiso do señor Choco, que tamén é dos vosos favoritos, sobre todo cando facemos en empanada. Está claro que sodes moi de mar, porque o seguinte no ranking, os seguintes son as sardiñas. Ai, cando polo San Xoán molla o pan, iso son palabras maiores. E sí, tamén sodes moi larpeiros, pero diso xa falamos outro día. Oxalá vos presten as nosas receitas de hoxe, e senón, queixádevos nas redes sociais. Encántanos saber de vos en @avoltas co prato. Seguídenos porque temos que pillar a Galloso. Imos con Begoña. Estamos casi aí, Estamos casi aí, Begoña. Casi aí, casi aí. Sí, estamos casi aí. Vale. Begoña ten por aquí manteiga, ten allo, ten... Que tes máis? Mira, teño aceite Ajá. con un allo enteiro, vale? Ajá. Porque así non se me queima. Esta é manteiga, non? Do outro lado. Esa manteiga, Vale, así vale, que tamén ten un É que pouquiño me de cheiraba alliño. un pouco a manteiga, sí. Xa llevamos a chumbar Ai, aquí. as patacas. As pataquiñas, aí. As E vamos a botar unhas ervas. Sí, loureiro, por suposto. Come. Que lle quedan mal as patacas. Sí, sí. A todo marisco. Eu botei o polo, Escoita, Bueno, vouche dicir unha cousa. hoxe perdono, por os 700. Vouche dicir unha cousa. Xulio botoulle loureiro ao polo e aínda así hoxe que estamos no programa 700 temos que ser un pouco positivos coa xente, non? Sí. Entón, hoxe non dixas nada malo de ningún alimento. No, non vou dicir nada dos loureiros, xa non dixen nada. No, que va. Hoxe permite chote os 700. Non dixo iso. Non dixo Sí, iso. sí, que o dixen. Vale, vale. Sí que vale, dixo, sí. A ver, Begoña Vázquez, Mira, contanos. vamos a poñer xa a fritir as chuletiñas. Ajá. Aí. Primeiro vamos a facer despaciño e por vamos a subir para que queden crocantes, vale? Sí. Para que trisquen así por fora. Que bo aspecto un teñen, pouquiño, un pouquiño de Romeo e un pouquiño de... Isto xa é máis de 007, eh?
Home, así isto é máis preparada. elegante. Sí. Elegante, aí está, elegante. Moi elegante. Imos coa pregunta de concurso cos primeiros 50 euros da licenza para papar do día de hoxe. Como se chama a receita de 988 de Begoña Vázquez? Cansino Royal. Como? Cansino Royal. Como a nós, non? Como a vos. Como a nós, exactamente. 664. Dous Cansinos Royal. Dous Cansinos Royal. 664-483-419. Chamade, ao voltas co prato. Regalamos 50 euriños sin xogo. Cañotas. 50. Estáme chamando Xulio Mato porque é un pesado. Cañotas. 986. Cañotas. É un cansino, É un verdad? cansino Queres que vaya Royal. co cansino? Sí, vai. Vou con 986, veña. Cañotas. Cañotas. Xulio Mato. Teño que... Xulio. Voucho dicir en clave, teño que mollar o polo. Vale. Pois Vamos abre alá. forno. Mira. Imos mollar o polo. Esta é a última vez que o mollo, vale? Vale. Xa van 4 veces. Ai, que hora máis boa, eh? Cada 5 minutos cada 15 minutos o fun mollando e ahora Cada mira. 15 minutos. Claro, para que nos vaya collendo este brillo, este acabado laqueado. Mira como brilla. A quen pretendes enganar? Eu non engano a ninguén, cañotas. Cada 15 minutos. Cada 15 minutos vas abrir o forno e faz isto que estou facendo eu. Pero E ti non despois, fixetes. si que o fixen, é unha misión da que ti non sabes facer, por eso me tocou a mí. Entendes? E aquí teño, que agora vai ir ao forno, e aquí teño as patacas, manteiga, un poquinho de tomiño, un poquinho de romeo, vale? E agora... Loureiro non. No, no. Vale, vale. E agora, mira, vamos a meter aí Laranxa. unhos gajillos de laranxa Moi ben, gústame. para que Xa dai empeza- un toquiño de frescor. Xa e empeza como a ser xa leva... máis sofisticado. Claro, sí, máis da provincia de Joixín. Sí. Por exemplo. Cañotas. Por exemplo. Que? Ven. Que son 007. Ah, é verdad, 007, ven. Pero que va a ser, home, que va a ser? Pero que estás dando voltas a todo. Mira como funciona esta chirma. Está de carai. Isto está perfeito, Está para unha festa, O boa. MI6 tennos que proveer de novo material, Isto non pode ser, Sí, esta está para a festa do reciclaxe xa. Xa non lle queda nada. Está para o desguade dos batedores. Bueno, vamos a facer unha salsiña de yogur con un pouquiño de mazá. Ole. Porque lle queda moi ben ao cordeiro, vale? Entón, vamos a engadir Tes leite. cuidado, José. Que pasou? Home, Josefa dixo que o cordeiro que non era o seu e ti botaslle maza, estarlle botando leite. Tamén dixo que iba a probar. E hai que dar unha oportunidade a todo, cañotas, nesta vida. A min gustaríame que o título do programa seguise sendo licenza para papar e non licenza para matar. Isto non mata a naide, isto é delicioso. Vale. Non ter ni idea. Moi ben, mazá reineta, non? Mazá Ves reineta. como sei? Sí. Porque o A verdad lin aí que debaixo. Sí, xa me parecía a min, porque digo, ostras. Aí vai. Ala. Vamos a engadir a mazá. A ver se a tritura a máquina. Por que lle... Sí, porque esa máquina. Por que lle botas a reineta? Por que masa? Por acidez. Quédalle moi ben ao cordeiro, sí. Vale. Mira, quero mover isto un pouquiño, xa lle Queres vou un engadir. Ah, Veña, dalle aí. Mira. Vamos a unha vila Tomatillos. veciña, de Arzúa. Sí, vamos a Vila de Cruces. Elena, que tal? Boa tarde. De Vila de Cruces. Elena, ternos que dicir o teu nome en clave. Que nome tes en clave, o que ti queires? Manolo. Como? Que dixo? Barney dixo. Non sei. Non sei que dixo. Eu vouche fazer a pregunta igual. Veña. Vamos alá, Elena. Como se chama a receita que fai hoxe 988? Cansino Royal. Moi ben, un aplauso para Elena que leva os 50 euros. Do voltas co prato, edición Feliz día para 700. Don Tulio. Como? Feliz día do pai, Don Tulio. É que quería falar con Xulio. Queres... feliz día do pai pa Xulio. Moitas gracias, Feliz día do Elena. pai. Pois escoita unha cousa, Elena. Non sei se felicitalo el ou as fillas por aguantalo. Teño dúbidas, Teño dúbidas. Gracias, Elena. Eres un cielo. É unha boa persoa, E verdad? tamén son José. É verdad. Julio, Gracias. José. É verdade, é Moitas verdade. gracias. Pois mandamos un bico grande, Elena, vale? Moitas gracias por chamar. Hasta luego. Gracias a usted. Ves Chao, que chao, teñen chao, que chamar chao. das cruces, que a ti non Das cruces. pouco detallista eres. Marcho de novo con Begoña, vale? Aquí estou. Pega aí, que esta máquina vai unha maravilla. Mira, Xulio. Escoita, teño para aquí. Queres esta? Vai ao redor, move o chirme, isto é unha En vez de maravilla. fazer o que vai, bate como lle dá a gana. Pero queres... A ver, espera, que te va a armancar. Xa está. Tachan. A ver, aí vou cuánto chesto, vale? Mire que ben vai. Vai que dá justo, Bueno, xa me Ai, manchaches.
Xa está Veño de listo. smoking para que me manche, é moito, Xa está emulsionada, listo? Está emulsionada, está, mira, manchou. Listo. De verdad. Queres probar esta As salsa? costeletas, Bego. Non che dá volta? No, xa está, xa vou. Parta, veña, tira para o teu sitio, Variedade. veña, sí. No, o meu sitio está controlado. Mira, xa acabou. Mira. No, cañotas, deixo. Eso sí que é unha misión. Remesido, pero non axitado. Imposible. Aí está. Perfecto. Estás axitando moito a tixola, non quero. Vai facer máis puré que Non me a axites. batidora. Non me axites a Non me tixola. axites a tixola. Quero a remexida, non axitada. Pois espera, remexo. Aí está. Aí está. Está ben. Mira, vamos dar e que un Ole. poquinho máis de caña porque está vai... Guau, pedazo de costeletas de festa que está facendo Aí vai. 988, Aí están. E xa vou botarlle agora uns pouquiñas, sabelás, nesas pataquiñas. Comunícate comigo. Que queres? Que queres? Que queres? 007. Que codiñes. Teño que botar o brandy e flamexar agora. Vas flamexar? Sí. Vas flamexar, Que é vale. o que me acaban de mandar. Espera, Pero imos baixar. Espera, que teño que buscar os trapallados. Imos baixar as luces, Atención, señora, Espera. baixamos as luces do Volta Escopato, vamos. Ahora, Aparta. música de James Bond. Sí. Bueno, non é de James Bond, pero vale igual. Aí va, Cuidado que patata. Cuidado, é unha pataca bomba. Guau. Aí va. Listo. Era unha pataca Mira, bomba, é Chul. o inimigo número 1 da Vitro. Pero que paso? Como... A ver, como non se vai fastidiar a Vitro se lle acaba de meter o suplete prendido debaixo? Bueno, no, me tiño Nah, yo... eso non é certo. Nada, un segundo. Nada, eso, ben, Juan, cambia o cable e xa está. Bueno, non sería unha boa misión se non hai unha explosión polo medio, non? Home, claro que non. Eso é así, Autodestrucción. Autodestrucción, exactamente. Sí. Ti estás? Estou, que Máis se ou me- menos. Que se me frita con un pouco máis e xa está. Pois veña, imos con 986. Estou rematando a misión. Estou rematando a misión. Algún para Plaza Roxa? Bueno, Notas mira. en Santiago non hai, non pides que non hai moitos. Mira que pintaza, a laranxa, salteadiña tamén, as pataquiñas que estaban cocidas previamente, que non Ole. dixen, vale? A manteiga era un poquinho de aceite para darlle un brillo. Moi ben, E agora o que teño que facer é ir polo para botarlle o último achuchón. Calquera misión nun cruceiro no medio do Atlántico. Comes peor que aquí, eh? Che. Sí, porque ali é buffet. Ali é bufeta, aquí non. Bueno, pois, señoras, señores, imos ir co público do Volta Escoprato porque hoxe sorteamos 2 libros das receitas do Volta Escoprato. Veña, vamos para lá. Vou coller isto. Guau. Bueno. O que temos aquí, señoras, señores? Ai, ostras. Que tal? Como estás? Teño un primo pintado en ti. Tes un curmán pintado a min, Sí, sí. que é igual que a min. Sí. Hasta non falar, non sabía. Entonces é guapísimo, Hombre, Dille que veña un día. Vale, digo, dille que veña un está día. traballando, a ver. Bueno, pero un día que veña. Non vamos sortear isto, que, por Pode certo, vir. teño unha cousa de recibo, que non saudei aos meus amigos, que hoxe fun comer con Rodrigo e con David, con 2 amigos, fun comer un chuletón. Así estou agora, ves? Si teño que facer unha misión agora... A mí non me Vive vai como o James chuletón. Bond. Ai, a mí sí. Veña, vamos a sortear. Atención, señoras e señores, a xente que está no público. Vamos a sacar 2 números. Por favor, Josefa, saca un. A ver, cal é ese? O número 28. 28. Quen ten o 28? Que levantan mau. Que levantan mau. Quen ten o 28? Non temos todo o día, por favor, tedes números. Aí está, moi ben. Pois aí temos un libro para a primeira señora que ten o número 28. E vai firmado, Toma para ti. Moitas gracias. No, quedo co papel tamén, moitas gracias. E imos con outro número. Pode sacalo usted? Quer sacalo o número? A ver. Mirad os números, que imos sortear outro libro. O número 20. 2-0. Quen ten o 20? Usted. Moi ben, pois vamos aí. Está aquí xa ao lado, xa non me teño que levantar, Moi ben. Moitas gracias a ti. Un aplauso para as dúas que levan 2 libros da Volta aos Coprato. Vai, Home, Cheque, por favor. Por favor. Josefa, despois de todo isto, despois de todo o que viches, non gañache o libro, pero a mellor tes máis claro cal che pode gustar. A ver cal me gusta máis. É de Arguiñano. No, Non?
Non. Non. Ti crees que vamos durar tantos anos como Arguiñano? Non sei. Tens que dicir sí. Ai, Mira, estás vendo aí as dúas receitas. O polo asado de xulio, as costeletas de cordeiro de Begoña. Home, é certo que o polo asado de xulio alimenta un par de familias, ao millor, Un par de familias pequenas, pero un par de familias. E as costeletas de Begoña teñen pinta de ser moi sabrosas, sí. Non sei eu. E leva unha boa guarnición, que eso sempre A ver, cunde. cando proba, a ver. Ti non sais do establecido, No. Eres implacable, Sí. Uf, é como a M, En 007, É exactamente igual. Igual non saca as castañas do lume, nunca se sabe. Vamos a ver o de Xulio. Sí? Vamos. Pois veña, vamos a dar un aplauso que está con nós, con a volta escoprato da Televisión de Galicia. Vamos para lá. Veña, vamos. Pégate aí a don Xulio Mato. Pego a don Xulio, sí, sí. Guau, Bueno, vamos alá, que che parece? Uf, pedazo de foto que Ben, temos aí ben. detrás, Increíble a foto. Mira, moi chulo. mira que doradiño. Coche poñer así un zanco. Non me Que digas levo, que é máis de peituga. A ver, ó. É de peituga ou de pois. zanco? De zanco, de De zanco. zanco, pois un zanquiño que che vai, mira, con unha poquinha de salsa. É onde teño, mira. Begoña, mira, que eu me fui. Cañotas está a todo menos ao meu Porque prato. mira, que... Xulio, Que che pasou? perdín o faxín. O Erlí, é o Erlí. Vou intentar desenganchar, a ver. Te rabo, coño. Aténdeme, cañotas. Pai. Xa está. Atende, mira, Dime, zanquiño. Xulio, dime. Mira que caramelizado máis rico. Ole. Un lacadiño. Está E as riquísimo. patacas. Ostras. Moi ben, É de festa ou non é de festa? É de festa, vamos Presentación llevar. na boa. Outro como este, dúas peitugas e dúas Un alas. super aplauso a 986. Moi ben, Coa súa receita que se chamaba... O prato nunca morre. Ya te atento, É sin mirar, O prato nunca morre, Bueno, moi ben. non vou Moi ben, tratar. 986. Pois imos ver o prato de 988. Vamos, por favor. Vamos. Por aí, con Begoña, a ver que nos trae. Vamos alá. Que trae 988, dende a trepa con amor. Aí vai. Mira, que pataquiñas. Ole. Que ben quedado enflamexadas. Moi ben, Entón vamos a empezar aquí. Vamos a botar unhas pouquiñas. Buah, bótate, vale, vámonos pejar así, pa que nos sula, Por aquí, pa que nos sula, Aí está. Aí. Non teño moito loro, porque tuve unha cobia e quedei... Ai, que dache un pouco do olfato. Pouco a pouco. Eso vai se recuperando. Van recuperando pouquinho. E o sabor, que tal o levas? O gusto mellor. Eso sí. Pois eso é importante neste programa. Vamos O alá. gusto. Vouche poñer así unhas torradiñas. Ole. Así. Estoume derretendo como esa manteiga aí, Así. É un Que lambón, gusto. non é? Isto. Iso é unha maravilla. Iso é unha maravilla. Bueno, menos fígado que non lle gusta. É de boa boca. Ben se lle ve. Vamos a dar un aplauso tamén a 988 dende a trepa con amor. Porque aí está, facendo unhas costeletas maravillosas. E imos coa pregunta de concurso, repartimos outros 50 euros. Para os que estades na casa, Como cantos dispara? programas facemos hoxe no A Voltas co Prato? Cantos facemos? Ti sábelo? 700. 700. Moi ben, pero estou preguntando a él. Ah, non sei, Sí, pensei que sí. era a min. Cantos facemos? 700. Pois chamade ao Voltas co Prato porque temos 50 euros en xogo. Hoxe facemos 700 programas do Voltas co Prato. Veña. Chegou o momento de probar. Imos para lá, veña, vamos para lá. Ai, Mira, tes un martini con ten un martini! teño un Axitado pero non mesturado, como me gusta a mí. Moi ben, Moi ben. Bueno, cando queiras podes ir probando Sí, as vou dúas probando. receitas do A Voltas co Prato nesta edición 700 na que nos inspiramos nas películas de 007, Sí. Estou recibindo un... Está recibindo un mensaxe, Sí. unha mensaxe. Un Un fax. fax. Eu tamén. Mira, é unha chamada. Imos a Sionlla. Antonio, que tal? Boa tarde. As patacas falas con... Boas tardes. Como estás? Bueno, aquí mirando para vos, tendo un pouquinho a tarde. Bueno, eso está ben, home. Mirar para nós sempre está ben. Eso é o que hai que facer. Oye, tes algún nome en clave? Tes algún nome en clave? Bueno, Home, igual che chaman de A ver. algunha maneira. A mí na miña casa somos os cañotas. Claro. eu teño un nombre de... Vos eu ao son mellor de... Antonio da Sionlla. Claro, por parte da miña nai somos os Puñín. Entón, ao mellor ese é o teu nome en clave, Antonio. Non tes ningún nome, Ten algún nombre familiar. De árbitro, Cañotas Puñín. Eu teño un nome en clave que é... O meu nome é Domínguez. Domínguez, bueno, son os Domínguez. Os Os Domínguez, Domínguez. pois está. Nome en clave para Antonio dos Domínguez. Veña, por 50 euros, cantos programas
celebra hoxe o A Voltas co Prato? 700. Moi ben, un aplauso para Antonio, moi ben, moi ben. Moi ben, Antonio, pois mandamosche un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras ao programa que ten licenza para papar, vale? Moi bien. Veña, un biquiño grande, gracias por chamar. Hasta loguiño. Chao. Venga. Chao, chao, hasta loguiño, chao, chao. E chegou o momento de Josefa de Oleiros, infiltrada de Arguiñano ou seguidora do A Voltas co Prato. Verémolo. A ver que é o que pasou no día de hoxe. Tes manía co Arguiñano. No, nunca o dixen, levamos 700 programas, nunca o dixen, pero é que me... Pero ao mellor ves... tomache logo co Espera, Diego ao mellor ves... Espera, ao mellor ves a Iván Mariñas, pola mañá, No. que é compañero noso, que Eu é noso vexo- amigo. vexo estes. Vale, ti ves-nos a nós. Vale, eso está ben. Nós estamos encantados de que nos A vexes. mellor elección. Josefa, estamos encantados. Además, a postura de Josefa xa é a postura de cabreada antes de empezar. Sí. Eso. Xa está así, vedela. Xa... Xoga. Xa non sabe que vai pasar, pero... É de xe non lle gusta. Eso. Non lle gusta a situación. Veña, vamos alá. Josefa Doleiros, neste programa 700 do A Voltas co Prato, dade de mamán 988-986. Quen gaña o A Voltas co Prato? É que ela sinaloume así xa e foi don Xulio Mato o que gañou. Bueno, señoras e señores, nós marchamos, queden coa actualidade coa Hora Galega. Moitísimas grazas por seguirnos todas as tardes por estos 700 programas. Mañán seguimos aquí, facemos o 701, e despois o 702, e o 703, e o 704, e o 705, o 706, o 707...